Boiro acollerá a 31ª xuntanza de Peñas Barcelonistas de Galicia. Será os días 7 e 8 de xuño e a ela acudirán peñeiros de todas partes da comunidade, así como diferentes directivos da entidade azulgrana. Boiro vestirá as cores do Barça os días 7 e 8 de xuño. A Federación de Peñas Barcelonistas de Galicia escolleu a localidade como sede da súa 31ª xuntanza. A Peña do Barbanza agarda repetir o éxito do 2016, último ano que exerceron de anfitrións dos seus compañeiros culérs. Esta Peña Barcelonista do Barbanza asumeu a responsabilidade de organizar a 26ª xuntanza de Peñas. E agora, neste ano, unha vez máis, con espírito decidido e con ilusión e ánimo renovados, pois vamos a asumir a responsabilidade de organizar esta 31ª xuntanza de Peñas. É dicir que, unha vez máis, Boiro, e por extensión toda a comarca do Barbanza, volve a convertirse no epicentro das peñas barcelonistas de Galicia e incluso de fora de Galicia. As actividades comezarán o sábado día 7 de xuño a partir das 6 da tarde co recibimento de directivos e autoridades e a celebración dunha mesa redonda sobre a actualidade do Barça no Centro Social de Boiro en a que participarán exxogadores e divertivos do clube, así como directivos da Federación de Peñas Barcelonistas. O recibimento a directivos do Fútbol Club Barcelona, autoridades no Centro Social de Boiro. Logo ás 6:30 pois vai a ter lugar unha mesa redonda sobre a actualidade do Barça, onde van a intervir pois xogadores de Fútbol Club Barcelona, directivos do Fútbol Club Barcelona e tamén da Federación de Peñas Barcelonistas Galegas. Logo ás 8 pois teremos unha degustación de conservas donadas por Gealsa e tamén de xamón, unha cata de viños de Toro, Eusebio, que foi xogador do Fútbol Club Barcelona, e logo pois, terminaremos cunha cena no restaurante Arume ás 9:30 da noite. O domingo será a recepción de Peñas na Praza de Galicia e ás 11 da mañá terá lugar o acto institucional de benvida no Concello de Boiro para despois realizar un desfile pola Rúa Peonil ata a Praza da Boqueira na Negral. Logo teremos unha recepción oficial no Concello de Boiro, na alcaldía, onde pois, o alcalde pois vai a recibir os directivos do Fútbol Club Barcelona e onde nos vai a facer pois, unha recepción oficial a todos, e onde o vicepresidente, don Antonio Escudero, vicepresidente do Fútbol Club Barcelona, pois vai a recibir no libro de honra do Concello de Boiro. Logo teremos un desfile, aquí que sairá daqui da Praza do Concello, calle Norberto Pijuán, calle Santos Mieites, Pablo Iglesias, Praza da Mancomunidade, e logo a calle que cruza a avenida da Constitución para rematar na Boqueira da Negral. A Federación de Peñas Barcelonistas de Galicia escolleu Boiro por diferentes motivos, entre os cales destacan a experiencia ao albergar este evento e o gran traballo feito polos seus membros. Cando decidimos otorgarlle a Peña Barcelonista do Barbanza a organización deste evento, estábamos completamente seguros de que o iban a facer ben, porque unha que xa teñen a experiencia, como ben dixo Marcelino, de habela feito xa nunha ocasión, outra que é unha peña na que hai un montón de xente traballadora, dispuesta e capaz para poder facelo. Por iso, pola nosa parte, non tiñamos ningunha dúbida de que Boiro sería un bo sitio para poder facela. E vai ser unha oportunidade para que todos os peñistas nos volvamos a xuntar, volver a ver amigos que prácticamente só vemos cando facemos unha xuntanza, porque logo, por unhas cousas ou por outras, pola distancia e polo demais, non é fácil contactar con eles. Dende o Concello agradecen á Federación Galega ter contado con eles para albergar un evento que serve como carta de presentación para a vila.
Unha honra para nós que hubieran elixido Boiro para esta celebración, unha celebración moi emotiva, cun grande programa e, bueno, en definitiva, unha promoción máis para o noso Concello e abrilo a todos os peñistas de Galicia que van a vir aquí e van a conocer Boiro, van a disfrutar da nosa paisaxe, van a disfrutar da nosa gastronomía e que espero que veñan máis a menudo despois de conocer Boiro e tamén, bueno, pues os directivos do Barcelona, do Fútbol Club Barcelona, que van a ver tamén por primeira vez a Boiro e conocer, pues, no, bueno, sobre todo a nosa xente e o noso pobo, non?